En menos de 2 días, Lorena García conseguiu recadar o diñeiro suficiente para poder operar a súa filla Anaír, de 5 anos, que padece unha parálise braquial provocada no momento do parto. Necesitaba uns 3.200 euros para a operación, que ela nestes momentos non tiña, polo que decidiu iniciar unha campaña de recollida de fondos a través das redes sociais. A resposta foi do máis rápida, algo que a deixou verdadeiramente abrumada. Ela ten unha parálisis braquial que foi provocada no momento da extracción do parto, entonces necesita, determinadas operacións para poder mover o que é a extremidade dereita, que é o que lle falla. Fixémoslle 2 e agora estamos pendientes dunha terceira, pero, económicamente eu, ao mellor non podo facerme cargo desto. A miña familia, en principio, axudou todo o que pudo xa nas anteriores, pero, en esta tampouco. Entonces, chegou o momento que non me quedaba outra solución, había que pedilos, non quedaba de outra. Entonces, aproveitando todo isto das redes sociales, pedinos a través das redes sociales, pero, a verdade é que foi un bombazo, non me esperaba semejante difusión que houbo. Nada, fai pouco máis de 24 horas que o publiquei, puxouse un montón de xente en contacto comigo, xente, medios de comunicación, radio, quero dicir, de todo tipo. Foi increíble, a verdad. Lorena non sabe como agradecer a todas as persoas que desinteresadamente se puxeron en contacto con ela para axudala e conseguir así os cartos suficientes para poder operar a súa filla. Un tempo mínimo e, colapsaron o teléfono. A verdade é que a xente é increíble. Non me esperaba esta resposta para nada e, contenta quedase corto, quero dicir. É increíble, a verdad. Cando Anaír crece, obviamente, contareille todo o que, que todo o mundo fixo por ela. Intentarei que algún día ela tamén poida facer algo polos demais tamén, pero encantadísimas quedase corto. Nada máis conseguir o diñeiro que necesitaba, Lorena emitiu tamén un comunicado a través das redes sociais, anunciando que eliminaba xa un número de conta, para que non seguise circulando, e informaba tamén da creación dunha páxina na que poder seguir a evolución da súa filla, unha vez operada, e onde irá subindo tamén as facturas para xustificar os gastos.